A vaga de lumes, non, que afectou ao rural galego nestos meses de outubro, me parece que foi, puxo de manifesto a vulnerabilidade do territorio rural urbano ante un simple evento climático extremo e lembrou ao conxunto da sociedade galega que non pode existir unha Galicia en dúas velocidades, pois mal lle vai a unha si lle vai mal a outra. Levamos décadas de desatención ao envellecemento demográfico, falta de relevo xeracional nas explotacións, abandono da actividade agraria e gandeira. Sin actividade produtiva non hai xestión do territorio nin control da biomasa, nin mantenemento dos cortalumes naturais que supoñen prados, pastos, cultivos e terra de labor, porque o que non xestionamos nós ca actividade vaino xestionar o lume. Non pode haber actividade produtiva se esta non é rendible, nin pode haber actividade produtiva se non hai xente que aposte por vivir no rural e facer del a súa forma de vida. Os acordos que se solicitan. Solicitar á Presidencia da Xunta de Galicia a apertura dunha mesa de traballo na que estean representadas todos os actores institucionais, sociais e económicos que poidan facer achegas para desenvolver medidas políticas urxentes para combater o abandono do medio rural galego. Exixir ao Goberno da Xunta de Galicia a dotación orzamentaria suficiente e sostida no tempo que permita afrontar de xeito claro e ao marxe das convocatorias electorais un plan de investimentos en infraestructuras, servicios e innovación que calme a tendencia actual. Aplicación de inmediata de un paquete de medidas urxentes e de contención económica que asegure a supervivencia das explotacións que se viron afectadas polas inclemencias climáticas, xeadas e seca e os lumes catastróficos. Pedir que non se retrase nin un día máis a solución aos graves problemas estruturais que amenazan o futuro dos agricultores e gandeiros. Propoñer unha nova política forestal que permita harmonizar os usos produtivos do monte coa protección medioambiental e prevención dos lumes. Reformar o Plan de Desenvolvemento Rural de Galicia de forma que estes fondos da Unión Europea se dediquen realmente ao apoio de agricultores e gandeiros. Abrir novas oportunidades económicas a través das enerxías renovables. Garantir unha axeitada electrificación e unha axeitada chegada da banda ampla de internet a todo o territorio rural galego. Apostar polos servicios no rural galego mantendo os puntos de atención sanitaria e asistencial. E poñer fin á sucesión de accións punitivas inxustificables contra a renda dos produtos do rural por parte das administracións estatal e autonómica, catastrazo, inspeccións abusivas de traballo e descontrol en reclamacións fiscais. É tempo de unha acción da forma da toma de medidas inmediatas que creen un punto de inflexión a partir do cal empezar a gañar o futuro do rural, porque non é certo que no rural non haxa nada que facer, senón ao contrario, no noso rural está todo por facer para gañar o futuro. Ten a palabra o portavoz do BNG. Sí, boa noite de novo. Nós vamos votar favorablemente a esta moción, máis que nada polo sentir xeral que ten, e máis alá de cousas concretas que nestes acordos están, tantos acordos, non 10 acordos que se solicitan aquí, aparecen cousas que habería que puntualizar moito, non? Simplemente como exemplo, non? No punto 7 di abrir novas oportunidades económicas a través das enerxías renováveis. Isto nas mans do PP significa ir á biomasa e, por tanto, plantacións de eucalipto de ciclo corto, etcétera, etcétera. Quero dicir, habría moito mellor que puntualizar ao respecto de cousas concretas que se poñen aquí, pero dende logo estamos a favor do espírito da moción, dos acordos estes ben entendidos, queremos pensar no espírito que se plantexa aquí da moción, polo tanto, máis alá de entrar a cuestións de detalle, pois, vamos, o noso voto vai ser favorable. Ben, pois a postura do goberno é semellante á do BNG. Son moitos acordos e moi pouco concretos na maior parte dos casos. Falo de un paquete de medidas urxentes no punto 3, para evitar para asegurar a supervivencia das explotacións, pero non se di que medidas e, bueno, pero eso, en aras de unha maior inversión e reconducir as políticas actuais que sexan conducentes a poñer en valor todo o que temos no medio rural galego, o potencial inmenso que ten o sector forestal, o sector agrario, como podría ser perfectamente líder en moitísimas cousas e non o é, pois, por suposto, vamos a votar a favor, a pesar de esa inconcreción e, bueno, confiando que algún día se cambie o rumbo das políticas no medio agrario galego, no medio rural galego. Ten a palabra o portavoz do PP. Vale, pois nosotros vamos a votar en contra. Realmente creemos que ya se está haciendo un plan específico para fijar población en el rural, para evitar ese abandono que todos creo que somos conscientes, y se ha dotado con 230 millones una serie de objetivos, que es potenciar el desenvolvimiento económico sostenible y desenvolvimiento territorial cohesionado, mejorar la calidad de vida de los habitantes del rural a través de la creación y consolidación de dotaciones, equipamientos, infraestructuras y servicios básicos, articular y planificar y coordinar los investimientos en el rural para potenciar las sinergias y, sobre todo, hacer estrategias locales de desarrollo y fomento del tejido asociativo. Creo que es lo que se trata sobre todo es de desarrollar el rural y fijar la población en el mismo, con el objetivo de que en el año dos, de que el plazo de 2014 a 2020, que es cuando tiene estipulado este tipo de inversiones, se consiga la fijación de los habitantes en dichos ámbitos. Para ello se determinan distintas partidas, pero creo que lo que es un plan ambicioso, que creo que lo que se trata es de incentivar la creación de empleo y apoyar medidas para el emprendimiento. Y entre ellas está, por primera vez, la Xunta de Galicia aprobó en el año 2016 el programa de impuestos cero en el rural. Realmente desde ese año todas las transacciones que se hagan de terrenos y de bienes y vivienda en el medio rural tienen un coste cero a nivel de tasas impositivas para todos los beneficiarios, que con ello lo que se trata de que las transmisiones entre vivos en el suelo rústico sea más factible y por lo menos no tenga las trabas administrativas o el coste administrativo que antes tenías. Creo que también se han establecido medidas para la adquisición de viviendas en el medio como objetivo para fijar la población en el mismo, pero creo que entendemos que todo ello lo que lleva es a fijar y a desarrollar políticas que el objetivo es ese, que están ya acometidas, están funcionando y que lo que se trata es, creo yo, constituir, como se ha propuesto el 14 de noviembre, una mesa en el Parlamento que aprobó a instancias del Partido Popular la creación de una comisión especial de estudio y análisis de las reformas de política forestal, de prevención y de extinción de incendios en el plan forestal, cuyo objetivo es sacar las conclusiones a medio y largo plazo y que incluso algunas de ellas se pueden llevar adelante en la siguiente campaña de lucha contra los incendios forestales como medida para paliar todos los daños que se han ocasionado en el pasado año. Partido Socialista ten a palabra. Bueno, gracias aos que ides apoiar esta moción é dicir que o medio, bueno, que esta moción foi a proposta de Unións Agrarias e, bueno, os acordos tamén son cousa que transmitiron eles, pero bueno, o rural está abandonado en todos os sentidos, e o sector agrario, economía de subsistencia e pouco máis, o sector gandeiro sabemos como están, e o forestal, pois non existe unha política forestal, senón, desde logo, non ardía todos os anos tantas cantidades de talles como sucede en Galicia. Se hubiera unha política forestal axeitada, pois non ardería. No BNG. No. Si, o Partido Popular, nada máis. Pois votos a favor da moción. Votos en contra. Pasamos ao punto número 8 do orden do día, que é tamén unha moción do Grupo Municipal do PSOE, que era con motivo do día 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Ten a palabra a voceira. Esta moción tamén foi registrada no mes de novembro, con motivo pois deso do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, pero bueno, é indiferente falar da violencia de xénero, sea no mes que sea, debía ser cada día, día contra a violencia de xénero para loitar contra esa lacra. Desde o Grupo Socialista queremos manifestar o noso máis firme compromiso coas mulleres vítimas da violencia de xénero. A loita contra a violencia que se exerce cara ás mulleres debe ser unha prioridade que nos obriga a toda a sociedade no seu conxunto. A violencia de xénero afunde as súas raíces na histórica desigualdade que tuveron e aínda seguimos tendo as mulleres como consecuencia do patriarcado existente nas nosas sociedades. Os acordos que se solicitan son instar ao Goberno de España o cumprimento do compromiso económico acordado no Pacto de Estado contra a violencia de xénero, ao obxecto de destinar vía transferencia aos concellos un incremento anual de 20 millóns de euros durante os próximos 5 exercicios para o desenvolvemento das medidas correspondentes contempladas no devandito pacto, e dar traslado esta moción e a súa aprobación se procede ao presidente do Goberno, ministro de Sanidade, e Facenda e ao presidente da Federación Española de Municipios e Provincias. Bueno, ya, imagino que a señora Andrade. Sí. Ben, efectivamente, aínda que o motivo da presentación desta moción, como de outras, temos despois xa do Partido Popular, estaba na conmemoración do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, calquera momento é oportuno para propoñer alternativas a esta lacra que está asasinando todos os días a algunha muller no Estado español por culpa da violencia de xénero. Desde o BNG creemos que para solucionar o problema primeiro hai que creer na súa existencia, evidentemente, e temos a sensación de que moitos dos políticos que interveñen e que interviñeron incluso no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero non creen, non toman en serio esta lacra. Eu teño que lamentar aquí recordar unhas palabras de Pedro Sánchez do outro día, que nunha butad propuxo como unha gran acción en contra da violencia de xénero celebrar un funeral de Estado polas víctimas. Claro, eu diría ao señor Sánchez, nós non queremos que nos celebren funerales. Nós o que queremos, querémonos vivas, evidentemente, non? Eso foi unha butad que non ten pés nin cabeza e que, bueno, que me parece bastante significativo de cal é o concepto da importancia que ten a violencia machista neste país. En todo caso, o BNG vai a votar a favor desta moción porque calquera acción destinada a mellorar os recursos para a súa prevención e para o seu tratamento nos parece necesarios. Aínda así, simplemente co desenvolvemento das leis, tanto da lei estatal como da lei autonómica de protección integral contra a violencia de xénero, sería suficiente, non sería necesario este pacto de Estado. É certo que este pacto de Estado introduce algunha outra medida novidosa e que pode ser positiva, pero realmente o que sería moi beneficioso para a prevención e o tratamento sería desenvolver as leis coas que contamos, revisalas e modificar aqueles puntos que se ve que non dan resultado, non? Por exemplo, estamos vendo estes últimos días como a tipificación do perigo das víctimas non está dando o seu resultado porque se está facendo mal. Porque, bueno, por moitos motivos. Entón, se non somos capaces ni siquiera de tipificar o risco das víctimas de violencia, moi dificilmente poderemos protexelas. E como iso, moitas outras cousas, entre elas a violencia institucional que domina en todos os actos que unha víctima de violencia de xénero ten que soportar no momento en que decide denunciar. Desde o primeiro momento. Desde o primeiro momento, moitas víctimas teñen que sumar á violencia que sufriron nos seus fogares a violencia exercida polas institucións. E todo iso hai que melloralo e todo iso, ademais, non custa cartos. Pero, bueno, de todas maneiras, insisto, todas as medidas de prevención e de tratamento da violencia, sobre todo aquelas medidas que contan con financiamento, son boas. Todo o que sexa mellorar, o BNG vai no apoiar, a pesar de que, bueno, non entendemos que pinta aquí a Federación, o presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, pero, bueno, é outra cuestión. Ten a palabra a concelleira de Igualdade. Bueno, desde o Goberno vamos a votar a favor desta moción do Partido Socialista. Si consideramos que para levar a cabo políticas de igualdade e políticas contra a violencia de xénero é imprescindible contar con, evidentemente, con partida económica, e as partidas económicas son escasas, hai moito que facer desde formación, conciliación, apoio psicolóxico. Temos nos concellos un traballo importante e é certo que non sempre, pois, se pode contar con orzamento suficiente para levar a cabo esas políticas que nos municipios son imprescindibles e é, de feito, donde están e donde se atopan os problemas e donde hai que solucionalos. Entonces, bueno, en principio a nós nos parece moi ben esta moción e vamos a apoiar. Polo Partido Popular. Bien, nosotros también vamos a apoyarla porque entendemos que cualquier acción que lleve a tratar de eliminar este gran problema que vivimos en la sociedad es bienvenido. Creo que nadie tiene la vareta mágica del acierto de cómo conseguirlo, pero creo que entre todos, cambiando dinámicas y sobre todo de formación y de educación, pues podemos ir consiguiéndolo, no sé si más rápido o más lento, pero sí que creo que es un objetivo de toda la sociedad en su globalidad tratar de eliminar este problema que tenemos. O Partido Socialista. Bueno, nada, para finalizar, gracias a todos polo voso apoio. Bueno, que a lucha contra a violencia de xénero require a implicación de todos, de todos nós, de todos o noso compromiso individual e dos compromisos colectivos. Por tanto, nada, agradecelo e nada máis. Algo máis? Parte da señora Uceiras. Procedemos á votación, dos votos a favor da moción e apróbase por unanimidade. E pasamos á seguinte moción, que ahora está neste caso do Partido Popular e que tamén ten que ver co Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Bueno, básicamente es lo mismo, lo que se refiere, lo que insta es a tanto a la Xunta como al Ayuntamiento poner en marcha iniciativas de prevención y de formación y sobre todo con el objetivo de mejorar la sensibilidad de este problema en todos los ámbitos y donde yo creo que cada uno de forma individual y de forma colectiva podemos contribuir a tratar de ayudar y evitar muchas veces incidentes de violencia machista. Ser conscientes de que realmente creo que se ha conseguido un primer gran pacto de Estado para dotar de medios y tratar de solucionar algo que es un gran problema y que creo que esa es la tendencia por la que hay que trabajar y seguir. O Voceira Socialista. O mismo que de antes, que se dixo antes, votar a favor e nada máis. Polo BNG. Ben, tamén imos votar a favor. Evidentemente que todo o labor informativo e de prevención, bueno, todo o labor non. Un bo labor informativo de prevención pode facer moito neste caso. As campañas informativas hai nas boas e hai nas malas, desde logo, porque, por exemplo, a campaña que fixo este ano a Xunta de Galicia para o 25 de novembro era absolutamente, desde o punto de vista do BNG e de moitas mulleres feministas, absolutamente deplorable. Polo tanto, as campañas informativas e as campañas de prevención hai nas boas e hai nas malas. Entón, cando aquí se insta a Xunta, eu espero que nesa instancia da Xunta e o Concello as campañas que se realicen sexan realmente útiles e non sexan machistas en sí. Desde logo, nas campañas informativas e nas campañas de prevención penso que é importante insistir sobre un aspecto que se puxo moi de moda, porque se tiña que poñer, e que é o aspecto que é relativo ao que se denominan os micromachismos. E nese sentido, señor Durán, antes utilizou vostede unha expresión que é un micromachismo dos máis habituais e que lle propoño que intente evitar no sucesivo, que é iso de le tocou bailar con la más fea. Utilizou vostede esa expresión, non? Eu sei que non o fixo conscientemente, como moitos de nós, e eu inclúome, moitas veces utilizamos os micromachismos sin ser conscientes de que poden ser ofensivos para as mulleres e de que, en certa maneira, están desvelando que temos ese concepto da muller como un ser inferior e como un obxecto moi interiorizado e vai ser moi difícil acabar con todos eses prexuizos. Polo tanto, as campañas informativas, sí, desde logo, e que sexan boas. Concello de Igualdade. Nós tamén vamos a votar a favor desta moción. É certo que no ámbito dos veciños, do que as comunidades de veciños e bueno, dos barrios, non? Moitas veces se coñece as situacións de maltrato e é certo que chamar a atención sobre os veciños e veciñas desa situación pode axudar. Polo que estuven lendo, pois a raíz desta moción, hai cada vez máis xente se decide a denunciar estes casos. É certo tamén que moitas veces se denuncian e as persoas maltratadas, as mulleres maltratadas, pois deciden non denunciar, non? Entonces, bueno, parece que a idea que se quere transmitir é da importancia que ten esa denuncia, aínda cando A persoa agredida que está vivindo pois un ciclo de violencia donde realmente é incapaz de superar pois determinados, claro, determinados estados, non? Pois insistir nesa denuncia aínda cando a persoa maltratada non a acepte, non? Creo que é certo que é importante que habería que profundizar neste tema e no que respecta a esa campaña, pois desde o Concello imos pois intentar desenvolvela nese sentido tamén. Portavoz do BNG. Pues nada, creo que es algo que todos estamos de acuerdo y por mi parte solo reconocer humildemente la apreciación que me hace. No fue con la intención, sí, lo supongo, no es mi forma de ser ni tal, pero es cierto que muchas veces no te das cuenta de que pequeños detalles pues son importantes. Le agradezco la apreciación y trataré y pondré enmienda realmente para tratar de evitar esos tipos de comentarios que pueden ser ofensivos para ciertas personas. Muchas gracias. Algo máis? Procedemos entonces á votación. Votos a favor. E apróbase tamén por unanimidade. Pasamos ao punto número 10, que é unha moción do Grupo Municipal do PP relativa á firma do convenio coa Xunta de Galicia para ser considerado Concello do Muxines. Ten a palabra o portavoz. Se trata de, bueno, de una moción donde lo que se trata es de instar a la Concelleira a la firma de un convenio entre la Xunta de Galicia y la FEGAMP con el objetivo de mejorar y favorecer la captación y el crecimiento económico, así como la creación de empleo mediante la captación de nuevos investimentos en Galicia. Un proyecto que lo que tiene es tres líneas estratégicas, los incentivos fiscales, la simplificación administrativa y las mejores facilidades, mayores facilidades para el acceso al suelo industrial. Por ello, la Xunta, en la Ley de Implantación Empresarial, busca favorecerlo, llega a un acuerdo con la FEGAMP, en donde se trata de que se llegue a distintos acuerdos para que fomentar eso, la implantación de nuevas empresas y que generen riqueza y puestos de trabajo, sobre todo en un entorno tan competitivo como el que estamos y con una influencia tan grande que tenemos hoy en día, pues, con países como Portugal, es más que con nosotros, que incluso en los últimos días en prensa ha salido realmente las implantaciones y las instalaciones de industrias y empresas gallegas en el norte de Portugal por diversos motivos, entre otros estos que añadimos. Por eso lo que no queremos es que se deje de instalar una empresa o cualquier actividad que genere riqueza en nuestro concello, y por eso lo que instamos es a que con las salvedades que apreció el secretario cuando hablamos en la comisión informativa de la posible aplicación de alguno de los acuerdos que se propone, pero sí que lo que pretendemos es que el Concello se adhiera al acuerdo que firmó en su momento la Xunta de Galicia con la FEGAMP para tratar de cumplir en la medida de lo posible y de la forma legal que se pueda de los distintos acuerdos, donde lo que se pide es básicamente modificar el IA, el IBI y el ICIO, para que un 95% para todas aquellas empresas que creen más de 20 puestos de trabajo, de 75 cuando el porcentaje de puestos de trabajo nuevos que se creen es de entre 11 y 20 empleos y un mínimo de 50 cuando sea hasta 10 empleos. No eliminar la tasa de licencia de obra y apertura en todos los proyectos que impliquen nueva implantación o ampliación de empresas ya existentes cuando conlleven la generación y la creación de nuevos puestos de trabajo, y sobre todo cuando se trate de empresas que estén incluidas en lo que hoy se está denominando el proyecto Industria 4.0 y la RES 3. La simplificación administrativa está estableciendo un plazo máximo para la concesión de las licencias de obras una vez que se tengan todos los informes, para tratar de agilizar, la instalación de las mismas, sobre todo de eliminar la incertidumbre y tratando de eliminar y reducir los plazos de ejecución de las obras y tratar de facilitar el acceso al suelo empresarial, porque creemos que es una de las formas de que las industrias y sobre todo el empresariado se anime a invertir y crear esos puestos de trabajo y riqueza. A palabra por socialista. Bueno, eu casi prefería escoitar ao secretario dicindo que por si hai que modificar estes. Estes acordos dicindo que impostos se poden modificar e que impostos non se poden modificar. Eu hoxe vin na prensa que, pero non sei que tipos de bonificación se lle habían feito, pero creo que foi en Castro Caldelas, ou Ponte Caldelas, creo que foi. Sí que se fixeron unhas bonificacións, pero non sei a que impostos se refería. Tamén iba en proporción ao número de empregados, pero por eso, eu vexo ben sempre cando se podan modificar os impostos. No, simplemente decir que con las bonificaciones en los tributos locales están establecidas por ley. Hay que ver si estas que se proponen por la FEGAMP y por la Xunta tienen encaje entre las que nos permite la ley. En principio, creo que habíamos comentado alguna en la comisión informativa que parecía que puede ser un poco discrepante, pero bueno, ahora mismo no. Yo, por lo que sé, hay diferencias interpretativas en distintos de la aplicación, ¿no?, de distintas excepciones. Por eso, al final, lo que creo que está es escuchar las bonificaciones que podemos aplicar, porque podemos conocer si realmente a nivel municipal son aplicables, porque creo que lo importante, lo interesante es adherirse al convenio que está en este caso suscrito entre la Xunta y el FEGAMP, y después aplicarlo en la medida de lo posible a las peculiaridades de que tenga las tasas y los que tenga. Mais? Perdón, yo. Polo BNG? Sí. É curioso que teñamos que recurrir a unha posible implantación ou sinatura de un convenio apadriñado pola Xunta e a FEGAMP para facilitar as cousas para a creación de riqueza e a creación de emprego. De calquera maneira, este Doing Business non semella ser tan limpo como parece. De feito, é unha creación do Banco Mundial. O Banco Mundial non é precisamente unha hermanita de la caridad que mira por los trabajadores, é algo que xa lévase tempo tratando de implantar no mundo, moito tempo, é que, non sei se agora ven de repente ás presas aquí no noso país, en Galiza, porque nos índices do Estado español do ano 2015, Galicia estaba no promedio, estaba precisamente no último posto a ese respecto. Pero é que, aínda que parecera que o que estamos a falar aquí, do que estamos a falar son cuestións precisamente para que se favoreza directamente a creación de empresas, a xeración de riqueza e a produción ou a creación de postos de traballo. En realidad, o que estamos falando de un convenio que reúne en sí mesmo as prácticas neoliberais de desregularización, falta de control a ser posible das administracións sobre as creacións das industrias, das empresas, e ao mesmo tempo a obrigación dos estados a manter con esas empresas que se coloquen no seu territorio certos garantías de éxito e de ganancias. Son unhas leyes e regulamentos que, por exemplo, firman e poñen índices sobre cousas como o tempo que se tarda en apertura unha empresa, e iso estaría ben que fora o máis breve, máis rápido e o máis seguro posible. Tamén falan dos permisos de construcción, falan dos empregos dos traballadores, pero falan máis da rixidez das horas índice ou da dificultade de despido e dos costes de despido que de seguridade laboral e de dereitos dos traballadores. Fala do rexistro de propiedades, fala dos tempos que se tardan e dos custos dese mesmos, falan da obtención de crédito, da protección dos inversores, o cual é unha das grandes espadas, un dos grandes males tamén deste convenio. Acordémonos, por exemplo, algo que temos moi recientemente en mente, como pasa, por exemplo, como pasou co proxecto Castor do señor Florentino Pérez. Falamos do pago, ou falan, entre esos baremos a medir, falan de pago de impostos como significando especialmente canto é, do porcento, canto se pagan impostos do beneficio bruto. Fálase do comercio transfronterizo e do número de documentos que hai que tener en el, dos cumprimentos de contrato, tamén do cerre dunha empresa de responsabilidades que se executan nesto. Con esto o que quero dicir é que non estamos a falar dunha mellora particular. cercana das condicións nas que se establecen e se desenvolven as empresas. Estamos a falar da creación dun marco competencial que vai beneficiar ao inversor por enriba de calquera outra consideración. E é curioso que a moción presentada polo PP establezcase baixo tres eixos os incentivos fiscais dos que xa se falaron aquí e que hai dúbidas sobre a súa legalidade e que nós o BNG pretendemos ou confiamos en que sexan correctos o que se establece. Tamén falan, o segundo eixo é a simplificación administrativa. Así nos gustaría a todos, cada vez que vemos ao Concello e presentamos e pedimos algo que foran tan rápido como piden tamén que sexa simplificación administrativa para as empresas, pero curiosamente nas facilidades para acceder ao chan empresarial, ao solo empresarial, non hai unha sola suxerencia. E para acceder ao solo empresarial hai que telo construído, e deso xa se falou aquí alo menos en dúas ocasións. Polo tanto, a nós, ao BNG, non nos parece ningunha periña en dulce esta adhesión aos concellos doing business, máis ben todo o contrario. Para nós está englobado dentro desa onda neoliberal de TTIPs e semellantes. Desde logo, creemos que a facilitación ou a mellora das condicións para que se creen empresas, se ubiquen empresas, deberá pasar por conceptos, desde logo, non tan globalizadores como estos, senón por contemplar a realidade de cada zona e o que alí se debe facer. Porque en cada sitio as necesidades para que se asenten as empresas son distintas, non? Incluso como cando se crea unha alarma social por medio da prensa dicindo ui, que se nos van todas e antes non se nos iban, que pode ser perfectamente provocado. Ben, de calquera maneira, non estamos de acordo co destino final das propostas que se recollen dentro dos acordos dos convenios do Concello de Doing Business, precisamente non porque non queiramos que se beneficien as empresas e que sexa máis rápido e mellores as súas ubicacións, sino porque entendemos que o que se trata é de desregularizar, de mover os marcos para facelos máis amplos e máis abertos hacia o uso rural. Polo ben, a palabra do portavoz. Bueno, nós o que entendemos aquí, o que se nos pide ao Concello da Pobra é unha reducción no que se refiere a impostos, non? A temas fiscais. Entonces, bueno, entendemos que facilitar as industrias, pois, económica, o sea, facer as industrias máis fácil, non? Asentarse na nosa localidade, pois parece que pode ser interesante e que pode ser unha aposta a que nós, desde logo, pensamos que hai que decir que sí. Pero tamén creemos que a Xunta debería tamén comprometerse á hora de captar empresas para todos, pois para todos os concellos que parece van formar parte deste proxecto. Por outro lado, parece, en principio, que se trata de dar e recibir, quero dicir, por parte da Xunta dunha implicación na que, polo menos nesta moción, non aparece especificada, non? É certo que o convenio fala de outras cousas, pero sería interesante que tamén desde esta moción pois se lle pida á Xunta implicación, porque é un traballo de todos, non solamente por rebaixar o IVE nun tempo limitado, que non é, evidentemente non vai ser ilimitado, non? Ou por non cobrar o IAE, pois aseguras que unha empresa queira asentarse na nosa localidade. É certo que hai que buscar outras maneiras de captar esas industrias tan necesarias para toda a Galicia. Portavoz do Partido Popular. Bueno, creo que el fin último de la moción es un mercado competitivo como el que estamos, en implantación industrial donde cada vez las distancias y las circunstancias son más pequeñas y más cortas, fomentar la implantación de empresas como un eje vertebrador de la sociedad en la que estamos, una implantación como mismo en la zona rural de población, con creación de riqueza y puestos de trabajo. Esto no es más que un pequeño incentivo para que de forma breve en el tiempo, porque son 4 años la que hablamos de exención, sea una apuesta a medio y largo plazo donde se generen puestos de trabajo. Creo que esto no es un beneficio para las empresas, creo que es un beneficio realmente para la sociedad. Que la gente tenga trabajo. Hace un momento hablábamos de las pensiones, de si tienen no trabajo, yo creo que el beneficio es que toda la gente que quiera trabajar tenga donde trabajar. Y si puede ser en nuestro municipio, mejor que sea en el de al lado. Creo que eso nos redunda y nos beneficia a todos como sociedad. Entonces yo siempre volvemos, creo que a la dinámica que casi el empresario es el enemigo y que es el explotador, parece que tenemos esa etiqueta que no hay forma de sacar, pero creo que no es un proyecto para beneficiar al empresariado, sino que este al menos lo que es para beneficiar que la gente tenga trabajo, que se cree riqueza y que se cree riqueza. En cuanto al tema de la Xunta, bueno, en cuanto al tema del suelo industrial, las facilidades para acceder, realmente la Xunta lo que ha establecido en el suelo industrial, que es de su propiedad, ha establecido un tema de que incluso no sea necesario la compra del suelo, sino que se hace un tema de alquiler como opción a compra, como una facilidad para que aquellas todas las empresas que realmente la inversión sea lo suficientemente grande o no tenga la capacidad financiera para acometer lo que es la compra del suelo, algo que hoy es en algunos casos muy difícil. Incluso ha eximido lo que es la tasa que le corresponde a ellos en el tema de transmisiones patrimoniales y todo lo referente a las instalaciones de nuevas empresas que estén adheridas al convenio. Lo que se trata es de, con las pocas herramientas que tenemos, de tratar de favorecer el crecimiento económico y la generación de empleo, que creo que es aquello que es importante. Creo que realmente no es algo que sea decisorio en la instalación de ninguna empresa de cierta envergadura, pero sí que creo que es algo que hay que ayudar, sobre todo viendo lo que está ocurriendo, vuelvo a decir, al otro lado de la frontera con Portugal, donde tienen ayudas a nivel administrativo mucho más grandes de las nuestras, y lo que está ocurriendo es que empresas gallegas incluso están yendo a situar allí. Creo que es algo que tenemos que hacer por responsabilidad y sobre todo por futuro, porque vuelvo a decir, al final la exención es durante un tiempo breve, pero con una apuesta de generación de empleo importante a medio y largo plazo. A Partido Socialista. Pois eu vou a apoiar a moción porque, tal e como se piden os acordos, creo que eso que hai que tratar de xerar empleo e incluso no millor no noso municipio que nos limítrofes ou noutros aínda máis lonxe. Bueno, pois nada máis, que xa está todo dito. Polo BNG? Sí, ao mellor eu teño mal entendido, pero aquí do que se trata é de firmar un convenio coa Xunta de Galicia para que este concello e só este, sexa doing business. Falamos dun convenio con unha vixencia de 3 anos para este concello, e só este concello, que necesitará en esos 3 anos ter o solo industrial necesario para que as empresas que teñan hasta 10 empregos e puedan chegar como mínimo 50%, por exemplo, de rebaixa dos impostos, teñan donde ubicarse. Non falamos de un proxecto da Xunta de Galicia que vayan a desenvolver por decreto, por lei ou por anteproxecto. Non, falamos de que si firmamos ese convenio necesitaríamos ter en 3 anos chan industrial, solo industrial habilitado para que as empresas que se están publicitando deste xeito, que non teño nada en contra das empresas nin dos empresarios, bos, dos malos sí, pero non teño nada en absoluto, non temos nada en absoluto en contra de eso, pero aquí falamos da adhesión do noso concello, das ventaxas que o noso concello vai a ter, das empresas que podan optar a ubicarse e a desenvolverse, a xerar riqueza e posto de traballo no noso concello, nun prazo de 3 anos, ca escaseza de chan industrial que temos. E insisto tamén, en certo modo, en apoio ás palabras da concelleira señora Varela, en sentido que a reducción de ingresos que se lle pide aos concellos deberán estar garantidas, por outra parte, por unhas entradas de fondos por outros lados que permitirán facer frente a todas as obrigacións que os concellos teñen con seus e as súas concidadáns. Polo tanto, eu quero insistir precisamente en que nos demos conta de que falamos do noso concello. Falamos de empresas de un mínimo de 10 empregos de creación para ter dereito a elas, o cual implica unha certa superficie construída para levar a cabo esas empresas. Non sei, non vexo de onde, e desde logo non vexo o solo empresarial nin o compromiso da Xunta de Galicia que sea que este en este mismo convenio, garantindo que nun prazo dun ano vai haber en este concello solo industrial suficiente e necesario para que en ese se implanten as empresas das que estamos a falar. Insisto, é firmar un convenio entre este concello e a Xunta de Galicia por 3 anos, ca cantidade de solo empresarial que temos e podemos xerar en 3 anos. Goberno. Bueno, algún chan industrial aínda hai no polígono. De aquí a 3 anos, se tiveramos a sorte de que algunha empresa pois decidira establecerse alí, pois e tuvera 10 empleados, pois polo menos pois sería positivo. Nos, polo menos a priori, e vendo do que estamos a falar, non nos parece algo negativo suscribir este convenio coa Xunta de Galicia. Esperamos, ademais, que a Xunta de Galicia se implique na captación de industria, como decíamos antes, e ademais no apoio desde outros puntos de vista tamén, financiero ou esos tipos. E nada máis. Sí, un comentario ao señor Durán sobre o tema dos empresarios. Sí que pon vostede palabras na miña boca que eu non digo, porque en ningún momento desde esta persoa hai ningún odio a ningún empresario, nin a ningunha empresaria. O que sí é certo é que, por desgracia, existen empresarios que obteñen beneficio a base de explotar a os traballadores e as traballadoras. E esa é unha realidade que existe e que moitos e moitas podemos evidenciar. Deses empresarios sí poderíamos falar, outros non, hai excelentes empresarios e déixeme recordarlle que a realidade é que os beneficios empresariais aumentaron un 200% en base a unha reducción de salario de un 6% dos traballadores. Eso sempre di algo. Insisto, non odio a ningún empresario, absolutamente ningún, a ningunha empresaria tampouco. Ten a palabra o portavoz do PP. Es cierto que se trata de firmar un convenio del Concello de Pobra del Caramiñal con la Xunta. Es que es lo que se trata. Es lo que se trata, que las empresas que se instalen aquí tengan una cierta ventaja positiva para incentivarlas a que se instalen aquí. ¿Que no hay suelo industrial suficiente en 3 años? Sin duda, yo lo tengo claro. Nosotros ya hemos traído una moción, igual que ustedes han traído una, haciendo un planteamiento de suelo industrial, nosotros hemos hecho otro distinto. La responsabilidad de que haya suelo no es de quien sea. Pero también es cierto que, oye, hoy por hoy no está todo el suelo construido. Y también es cierto que fuera del suelo industrial del polígono hay empresas y actividades que se pueden desarrollar en cualquier otro sitio del municipio y que generen puestos de trabajo. No creo que la existencia no de suelo hoy tenga que ser la limitación para que una empresa se establezca. Eso es otro problema totalmente distinto que también tiene relación con la instalación, con la creación de empleo y la generación de riqueza, pero no tiene que condicionar a que el Concello de Pobra do Caramiñal firme el convenio con la Xunta de Galicia. Si después viene más o dejan de venir porque no hay suelo, ya será responsable o responsabilidad de quien no ha dotado de suelo y que no ha hecho las gestiones necesarias para que haya suelo industrial, que es lo que probablemente si seguimos en esta dinámica nos va a ocurrir. Porque, oye, la realidad es que queda algo de suelo en el polígono, pero quedan, yo sepa, 2 parcelas libres. Y lo que es cierto es que el polígono de Ribeira se está desarrollando de una forma rápida y probablemente los últimos trámites administrativos, por lo que yo sé, van a salir aprobados en breve plazo. Por lo que vamos a perder, o hemos perdido, la iniciativa del dinamismo a nivel industrial de la comarca. Ya es responsabilidad de quien es. Estamos tratando de que las empresas que se vayan a instalar, pues al menos tengan un incentivo para hacerlo con la contraprestación de generar puestos de trabajo. Soy consciente de que hay empresarios buenos, malos y regulares. Pero sí que también soy consciente de que cuando hacen las afirmaciones las hacen de forma muy genérica, igual que hay buenas o malas personas, buenos o malos trabajadores, pero siempre ustedes siempre tienen la forma de decirlo donde nos catalogan a todos y nos etiquetan. Que los empresarios ganen dinero, yo creo que es algo bueno. Creo que es algo de lo que nos debemos sentir orgullosos. Los empresarios, su responsabilidad es ganar dinero, para eso es su patrimonio y hacen sus inversiones. Y los trabajadores también, sin duda. Pero sin duda, es que parece ustedes que lo venden como un tema excluyente del otro. Y parece que unos ganan dinero explotando a los otros. Y eso no es en la mayoría de los casos la realidad. Y ustedes siempre lo que tratan es de plantearlo como una realidad social que no es. Ustedes mismos, es decir, yo creo que es, vuelvo a decirles que el empresario es una pata muy importante de la sociedad, porque arriesga su patrimonio para ganar dinero, para generar riqueza, y que haya muchos empresarios, y que haya muchos empresarios que ganen dinero, que haya muchos Amancios Ortegas, independientemente de que haya mucha gente que le parezca muy mal. Que haya muchos, porque es bueno para todos. Y es más, todo el mundo tiene la libertad de ser empresario. Es muy fácil ser empresario, pero hay que tener iniciativa, un proyecto y una idea, porque el dinero es casi lo más fácil de conseguir si tiene un buen proyecto y una buena idea. Para eso están los proyectos que han salido. Eso es la facilidad. Es muy fácil hablar y juzgar a un sector determinado de la sociedad, pero creo que tenemos que empezar a poner las cosas en su punto. Que hay buenos y malos, como en todas las facetas de la vida. No sé si hay más o menos porcentajes. Será un tema sociológico estudiar, pero no creo que haya una gran diferencia en ese aspecto con el resto. Pero bueno, lo que realmente estamos es, pero yo a tratar de ser competitivos y tratar de dar, no ayudas, pero sino incentivos para que se instalen en nuestro municipio empresas y que, oye, si esto sirve para que se instale al menos una o dos, pues serán 20 puestos de trabajo, 30 que se habrán creado y que se habrán creado en nuestro municipio y que sin duda crearán riqueza y que serán una forma de, oye, de que implantar población, de crecer población, que es algo importante, pero sobre todo de ser competitivos y una apuesta a medio y largo plazo pues importante a nivel de desarrollo. Ben, como se introduciron algunhas cuestións que non teñen que ver directamente coa moción, vou facer unha aclaración. Pero a mí sempre me sorprende que, según o voceiro do Partido Popular, sempre quedan moi poucas parcelas para ocuparse no polígono e despois a empresa Suelo Empresarial do Atlántico informa do contrario. Non sei se vostede ten unha información superior á da empresa que leva a xestión da venta de parcelas do polígono. En todo caso, se fixeron as xestións que aprobamos na moción que presentou o Partido Popular e a dificultade para ampliar tal como se fixo ata agora, pois existe, porque se establecen criterios empresariais en lugar de criterios de desenvolvemento territorial ou industrial de os diferentes concellos, e a empresa, como é a mesma que leva o polígono industrial de Rianxo, pois non ve interesante ampliar o noso mentras non venda todas as parcelas de Rianxo. Polo tanto, tenemos que buscar outras vías, porque para nós esa non é a forma de planificar o chan industrial que debería de facerse desde un goberno galego, e, polo tanto, temos que buscar outras vías. Esa non a dificulta pola modalidade que se elixiu no seu día de desenvolvemento de chan industrial. Pero eu creo que quedan máis parcelas pequenas, ao mellor algunhas, pero xa o concello ten máis de dúas. Sin vender. Polo tanto, ou as vendemos sin darnos conta, bueno, non vamos a entrar. Esperemos que o gallá en un mes non quede ninguna. Bueno, despois, sí. Yo hablo de las parcelas no del concello, las parcelas que no son del concello. Las del concello después se venderán, se dispondrán, sí, o lo que sea. De todas maneras, eu creo que quedan máis de dúas, pero bueno, da igual. No, al día, bueno, yo sé que quedaban tres hace un mes y pico. Hai negociaciones. Que estén en negociacións No, pero non quere dicir que estén, porque bueno, están 95% sí cerrado, pode pasar cualquier cosa, sí, evidentemente. Bueno, non vamos, non sei. Despois, non sei se é posible, isto habrá que consultalo, por exemplo, no convenio do proceso de selección de policías, sí que permite modificar o convenio. Non sei se este permitirá modificalo e adaptalo mellor para que non dé ningún problema. Habrá que falalo con coa Xunta ou con quen sexa. E despois, aínda que foi obviado por os portavoces, tamén se sinala que o punto 1 é importante para este concello, aínda que eu non o considero moi xusto, que sabe o punto 1 das ventaxas para o concello, que é o acceso a subvencións. Eu non o considero moi xusto, pero bueno, sí que nos permitirá seguir contando con determinadas subvencións e a ver se accedemos a algunha das que ata agora non accedimos por falta de puntuación. En todo caso, vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. No. Abstencións? Pasamos entón ao punto 11, que é outra moción do Partido Popular relativa á reparación de beirarrúas, rúas peatonales e prazas. Ten a palabra o portavoz. Bueno, evidente que hai muchas, bueno, piedras baldosas de calles y calles peatonales y plazas del concello que están deterioradas, unas sueltas, otras rotas, otras ausencia de las mismas, lo que provoca, pues, oye, situaciones que a veces incluso pueden ser perjudiciales para las personas y para los bienes. Por ello, lo que establecemos o lo que solicitamos es que se acometan de forma urgente, porque algunas de ellas llevan un tiempo más que prudencial sin acometer para realizar el mantenimiento, la sustitución y la mejora de las mismas, para recuperar la seguridad y la comodidad en el paso de las personas que las transitan. Partido Socialista. É certo, neste mismo, cando se presentou esta moción, tamén, bueno, a mí me chegaron así algunhas queixas, porque habían caído dúas persoas maiores na rúa, onde están os bolardos, o sea, que non había bolardos, se quedou a base, aí se tropezaba, e que, bueno, é unha obra de mantenemento continua, porque no centro do pobo, pois iso, deambulan personas con problemas de deambulación, o sea, deambula, todo o mundo teñe que estar, eso, baldosas non rotas nin levantadas, as bases dos bolardos ou arrancadas ou posto bolardo para evitar que se tropece e que se caian as personas, porque, bueno, as caídas son, nunca se sabe como van a acabar, pero nunha persona maior, pois, bueno, desde logo, impídelle bastante máis e non, ao mellor incluso pódelle acarrear, pois, problemas incluso secundarios, pois a caída. Bueno. Sí, ben, brevemente, o BNG vai votar favorablemente a que se arranxen e se sustitúan as baldosas e pedras das beirarrúas, das rúas peonís, das plazas do Concello, por todas as cuestións que se acaban de nomear, nada máis que dicir. Polo Goberno ten a palabra o concelleiro Almandos. Boas noites a todos e todas. Bueno, pois polo Goberno tamén vamos a votar a favor pois, típica moción que ten cabida en calquer pleno, en calquer concello evidentemente sempre hai marxen de mellora no mantemento das calles, poñeremos pois o noso empeño en poder mellorar ese mantemento e que poda haber pois as menores incidencias posibles. Partido Popular. Yo entiendo y comprendo que la intención siempre es mantenerlo y mejorarlo, ¿no? Sí que creo que bueno, tenemos demasiadas incidencias o demasiadas zonas donde hay demasiadas faltas y demasiadas roturas. Pero creo que una de las cosas para mí personalmente más importantes que debíamos hacer o debían hacer el equipo de gobierno, que pasa que está gobernando, es no permitir que aquellas cosas que tenemos venga alguien y las deteriore. Y me refiero básicamente a la plaza de Alcalde Segundo Durán, donde un porcentaje muy alto de baldosas están rotas, pero lo más penoso, por no decir otro adjetivo para mí, es ver cómo ustedes permiten que la taladren para sujetar cosas. Las carpas, el otro día el alumbrado navideño que había allí, el poste que estaba en el centro, lo taladraron a la piedra en el centro y se quedan ustedes tan panchos. Creo que una de las cosas es evitar el deterioro, pero una de las formas de evitarlo es no consentir ciertas agresiones en ciertos bienes patrimoniales que, oye, puede ser ahí, o incluso, oye, en los atrios de, en el atrio del castelo hay igual, hay piezas metálicas atornilladas al suelo que provocan tropiezos y deterioros, y creo que una de las primeras cosas es reponer lo que se estropea, pero creo que tampoco lo que no podemos permitir desde la administración, y menos el equipo de gobierno debiera hacerlo, es consentir que, por muy buenas instalaciones que queramos hacer, deteriorar y sobre todo taladrar y perforar y romper cosas que ya están ahí colocadas. Partido Socialista. Por BNG, o portavoz do Goberno, esta moción. Nada, teremos en consideración o que di o voceiro do PP. Non sei se taladraron ou non para o alumbrado navideño, de verdad, digo yo que non o sei. O poste central, alí hai un hueco, creo que se estaba feito para poñer o alumbrado, non sei se o taladraron, pero bueno, tomaremos en consideración. pois as súas observacións e miraremos pois de que eso non suceda. En todo caso, direi que non tiñan permiso e os da carpa recibiron, bueno, pois unha advertencia de que eso non podía ser, eso, por suposto. O do tampouco servía. Presupongo que se me entiende las cosas, pero creo que las cosas hay que hacerlas previamente. Es decir, la realidad es que ya esta no es la primera carpa que ocurre esta historia, sino que ya es la tercera que hacen el mismo tema. Y el poste que han colocado de los tres, si ustedes mismos recuerdan, los dos posteriores tenían su propia base, que era un tubo de hormigón relleno pintado en blanco, y el de delante estaba atornillado con 4 pies en el centro de la plaza. Si ustedes no lo ven, pues digo yo. Ben, votos a favor da moción. Apróbase por unanimidade e pasamos ao punto número 12, en este caso, unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa a permitir a circulación de vehículos de empresas funerarias en sentido descendente na rúa que discorre entre as fincas de Couto e de Aguiar. Ten a palabra, señora Andrade. Ben, puxemos este nome porque realmente non creo que non ten nome esa pequena rúa, non? Que discorre entre eses dous pazos. Esta moción o único que pretende, pois é o que di aí, que se permita aos servizos funerarios, cando se trata de enterros, baixar por esa rúa para chegar á igrexa do Castelo. Segundo se comentaba na comisión informativa, nalgúns casos xa se fai, as funerarias solicitan un permiso ao Concello e xa o están facendo. E nada, nós o que pretendemos é simplemente que se regularice iso, pois, de alguna maneira que se indique no sinal de prohibido, pois, haga servizos funerarios para que todas as persoas poidan optar a esa posibilidade. Voceiro socialista. Bueno, vou votar que sí, evidentemente está cerca, non, a igrexa do Castelo co cementerio tamén do Castelo. Pero, bueno, incidir no que decía mismo na comisión informativa, si algún outro veciño pide, como se di aquí, o acompañamento do féretro a outras parroquias, que o desde o se regula o tráfico porque tanto dereito teñen a acompañar o féretro os veciños do Castelo como os veciños de San Isidro, de Santa Cruz, do Maño e do Caramiñal. Hai que ter en conta que hai dous tanatorios, o tanatorio de Venecia agora está máis ou menos equidistante tanto da iglesia do Caramiñal como do Maño, e se algún familiar pretende acompañar o féretro pois dese tanatorio ao Maño ou ao Caramiñal, pois que non se lle poña ningún impedimento tampouco desde o Concello, porque cando a costumbre se, bueno, o circular por onde iban, por vía de Rábago, non había problemas, pero cando se empeza a facer distinción sempre é porque fulanito foi e porque o outro non foi, entonces pode surgir, se non surge, mellor, pero se non, que se facilite, que acompañen ao féretro quen o desee. Ben, sinceramente non creo que sexa esa situación porque isto é algo que se fixo centos, miles, bueno, non sei, moitísimas veces dende que existe o cemiterio do Castelo se iba para a iglesia por ese camiño. Pois as necesidades do tráfico e a evolución da sociedade fixo que se fixera necesario facer de sentido único. Nós non temos ningún problema, evidentemente, en votar esta moción e, efectivamente, xa, non sempre, como se comentou na comisión de informativa, pero sí a veces pois a familia de que quere ir por aí, a empresa funeraria simplemente chama a policía municipal, eles mesmos se encargan de avisar abaixo a mesma empresa, nin tan siquiera significa horas de traballo para a policía local, e non é unha rúa problemática, nin moi usada, nin dá lugar a grandes problemas. Por lo tanto, si simplemente consiste en colocar un cartel alí que diga que há servizos funerarios e nada máis, non merezca moito máis a moción, que non ten ningún problema na súa aprobación. Partido Popular. Nosotros vamos a votar a favor porque realmente es algo de sentido común y lógico. Votos a favor desa moción. Apróbase por unanimidade e pasamos ao punto número 13, que é unha moción tamén do Grupo Municipal do BNG de rexeitamento ao proxecto de... Non, perdón. No, sí, de rexeitamento de apertura da explotación mineira para extracción de cobre nos concellos de Touro e O Pino. Ten a palabra, creo que o señor Boguiña. Sí. Ben, do que se trata en este caso é De protestar, de solicitar a que non se conceda o permiso de reapertura por parte da Xunta de Galicia precisamente a ese proxecto mineiro que en este momento se reparte entre os concellos de Touro e o Pino. Falamos dunha explotación mineira que xa se traballou entre os anos 70 e 86, e que aínda despois daqueles anos do 86 aínda presenta graves eivas de restauración, derivando por todo isto na oxidación dos sulfuros metálicos que están presentes no mineral e en contacto cos elementos, provocando así deste xeito un desastre ambiental en aguas superficiais e subterráneas de toda a bisbarra que pertenece aínda, persiste na actualidade. Sendo como están as cousas, que con esta situación, de acordo ca Lei 3 de 2008, non se podería, non se debería admitir a trámite a autorización dunha nova proposta extractiva sin ter antes dada unha solución válida á recuperación ambiental da zona. Tamén é certo que, tal e como está deseñado o proxecto mercantil desta reapertura, non é compatible ca Directiva Comunitaria 2000/60 da Comunidade Europea, que considera que a auga é un patrimonio que hai que protexer, defender e tratar como tal. Busca no seu plantexamento unha maior mellora e protección do medio acuático, en tanto que a promotora, con relación ao problema das augas, contempla un depósito de estériles dun proceso auxiliar ou temporal para os primeiros anos de explotación e outro na corta de chamada de Viveiro Arenteiro e outras tres en Tulleiras que a mercantil califica de estéril potencialmente no xenerador de drenaxe ácida. Sin embargo, todos os estériles teñen en algunha medida unha capacidade de xeración de augas ácidas por filtración e ao respecto a empresa afirma que fará unha valoración dos riscos derivados conforme avance o proxecto, pero non antes, que resulta desde logo inaceptable dende calquera punto de vista. A promotora tamén prevé a vertedura de ata un máximo de 1.000 millóns de litros de augas anuais, de auga anuais, de proceso como vertedura autorizada a medio ambiente durante os tres primeiros anos. Durante o resto da explotación farase a depuración non nos tres primeiros anos, mas a tecnoloxía que a empresa propón, desde logo non garante en absoluto a eliminación total dos metais tóxicos para a saúde humana ou distintos reactivos empregados no proceso. Ben, ademais de todos estos problemas que unha minería como esta a gran escala e a ceo aberto poida desenvolverse a carón das vivendas de núcleos de explotación de poboación, perdón, como Arindeiro e Torres de Arriba, resulta inaceptable para a vida e as facendas da xente que alí viven. Máxime tendo en conta as numerosas molestias que a actividade extractiva de ceo aberto causan. Falamos de vibracións causadas polas voaduras que se van a facer nun ritmo de ao menos 12 diarias, así mismo como polvo en suspensión que non poden ser paliadas. Si hai extracción, ten que haber esas cuestións, esos procedementos, e non poden ser paliadas con medidas correctoras ou compensatorias, non? Ademais, os plans post-clausura, porque falamos dun proceso que en teoría duraría uns 16 anos, con 14 de explotación, 16 anos e medio, con 14 de explotación directa, sempre e cando, lóxicamente, se manteña o prezo alcista do mineral de cobre, porque recordemos, tuvemos fai pouco en Galicia precisamente un exemplo, que a mina de Corcoesto, cando a baixada no prezo da onza de ouro fixo que os posibles inversores escaparan correndo. E aquí o que se está a falar precisamente é a tendencia alcista que o cobre vén mantendo durante uns cuantos anos e que parece ser que mantería tamén no futuro. Ademais de todas estas eivas medioambientales e de produción, do ataque que significa para os proxectos novos e xa tradicionais agrogandeiros da zona destos concellos, a posibilidad de que a explotación pase dos 600 e pico hectáreas que ahora mismo se contemplan, 689 hectáreas, a prácticamente 2000 que teñen tamén como posibilidad de concesión, fai que todas estas operacións de minería a ceo aberto se ubiquen a un quilómetro e pouco do Camiño de Santiago e que puedan chegar a concellos ahora distantes como son Boqueixón.. Tamén deberíamos considerar a quen lle estamos concedendo precisamente este tipo de permiso, a quen pretenden concederlle este tipo de permiso. A unión de empresas ou as empresas que participan como socios na aventura comercial, que significa ou quere significar a apertura da mina de Pino e o Touro, están elementos tan coñecidos como, por exemplo, Trafigura, unha empresa dos Países Baixos que xa foi denunciada e tuvo que pagar sancións por contrabando e por compensación e sobornos no comercio de petróleo por alimentos con Irak. Pero, ademais, Trafigura é ben coñecida porque en xulio de 2006, o barco Probo Koala tratou de deixar 550 metros cúbicos do tanque de residuos, do tanque de slops de ese tanque, que supostamente eran solamente aguas residuais, cando debido ao cheiro que a descarga produxo, se deron conta as autoridades de que estaban traballando, do que estaban manexando, era ácido sulfúrico, e o precio de 20 euros por tonelada por metro cúbico pasou a 900, así que Trafigura recolleu o pouco que había descargado, marchou, e para facelo breve, chegou á Costa de Marfil, creou unha empresa en ese medio tempo para que recolleran por 18.500 dólares as máis de 500 toneladas e os metros cúbicos de ácido sulfhídrico desapareceron contaminando as terras de Costa do Marfil. Non lle saleu gratis a aventura porque en febreiro de 2007 tuvo que chegar e chegou a un acordo co goberno de Costa de Marfil pagando 152 millóns de euros de multa. E volveron a intentar en 2007 con uns refugallos líquidos tóxicos que tamén foron denunciados polo cheiro e que tuvo que pagar despois finalmente por deixalos nunha terminal realmente especializada. Foi tamén culpable, declarado culpable de soborno ás autoridades de Xamaica para ter ventaxas no tráfico de petróleo. O resumo, e para non ir moito máis alá, é que tanto Trafigura como Atalaya Mining, que é precisamente a que agora opera aquela famosa mina, a mina que se fixo famosa polo vertido ás aguas do Parque de Doñana, polo reventón de Aznalcóllar, precisamente Atalaya Mining é unha socio tamén de Trafigura en esta aventura, ten abertos numerosos expedientes sancionadores por parte da Junta de Andalucía por incumplimientos de seguridade, por incumplimientos medioambientales, tanto como polo polvo como polo ruido. Ben, do que estamos a falar é que non son confiables os socios e non son confiables tampouco o procedimento nin o proxecto que se está presentando a consideración da Xunta para reabrir esta mina. Para finalizar, queremos facer énfase, facer fincapé en que a reapertura da mina de cobre a ceo aberto en Touro e o Pino significa crear unha enorme espada de Damocles enriba da ría de Arousa. Todos os ríos e a auga que esa explotación mineira pretende utilizar pertenecen a ríos que son da bacía, da conca do río Ulla, e o río Ulla ten que ser, é moi coñecido por todos nós, é a formación da ría de Arousa, é o río que nos abastece de auga potable ao noso concello, e calquera dos vertidos que podan realizarse, que poden darse, indudablemente que poden darse ao longo deste tempo de explotación, sobre esa bacía, sobre ese cauce fluvial, virán directamente á ría de Arousa, amenazando de novo, como antes amenazou naquel momento un instrumento legislativo ou un potencial instrumento legislativo o anteproxecto de lei de aquicultura, amenazando a nosa tradicional aquicultura de toda a vida, amenazando a industria do mexillón, ameazando as nosas vidas en canto ás aguas que cheguen ás nosas casas día tras día e, polo tanto, asestando un golpe de morte definitivo a Ría de Arousa. Precisamente por todas as consideracións que ten totalmente negativas no medio ambiente e, desde logo, tamén no económico. Recordemos de que estamos a falar de unha explotación que o que adquire. Con relación ao noso país, a Galiza, é un tinte totalmente colonialista. En ese momento Galiza exportará materias primas, a reducción do mineral de cobre a cobre farase en instalacións lonxe do país, a venta do cobre xa elaborado será especialmente recolleito por outro dos socios do proxecto, en este caso unha empresa chinesa, e, polo tanto, Galiza pasará a ocupar o posto de tantas outras nacións africanas do terceiro mundo de ser proveedora, fornecedora de materias primas e non sacar beneficio en absoluto dos perigos na que a colocan. Polo tanto, o que vimos aquí a Son as 12, por favor, se vai rematando. Sí. Os acordos que o BNG trae a este pleno son os seguintes. Trasladar á Xunta de Galiza o rexeitamento da Corporación da Pobra do Caramiñal a este proxecto. Número 2, solicitar ao Goberno galego a denegación da reapertura de este proxecto mineiro. Número 3, demandar á Xunta de Galiza que obrigue ao titular da concesión á restauración dos solos e das augas subterráneas e superficiais contaminadas pola anterior actividade mineira. Ten a palabra o Concello Socialista. Bueno, efectivamente, o proxecto implicaría a desaparición de hasta 20 manantiales, 5 depósitos de auga que abastecen a no menos dun centenar de vivendas e explotacións gandeiras de 7 localidades e da propia red de auga potable do municipio e incluso tamén do noso. Os presentes plans empresariales prevén o desvío, no seu caso a supresión de uns 3 quilómetros de afluentes da cuenca do río Ulla, con especies amenazadas e ecosistemas protexidos. Tamén a construcción de dúas enormes balsas de estériles e lodos con muros de contención de hasta 81 metros de altura e uns 3 quilómetros de largo cada un, que deixaría encaixonada a localidade de Arinteiro, con casas situadas a 200 metros de distancia de tales depósitos mineiros. Nas balsas de lodos permanentes, nesas balsas de 2.000 e 3.000 metros de longitud e alturas de 81 metros, se encapsularían hasta o final da vida útil. No caso de fallar estos diques, tendrían consecuencias moi altas en canto ás pérdidas de vidas humanas, daños ao medio ambiente e pérdidas económicas. Supondría, desde logo, un riesgo para o río Ulla, un dos máis importantes de Galicia, conectado ca balsa a través dos arroios, como é lógico, calquer problema para o río Ulla sería tamén para eso, para a acuicultura, para os bancos marisqueiros da Ría de Arosa e, desde logo, tamén para o noso propio consumo de auga. A menos de un quilómetro desa explotación mineira hai unha vintena de núcleos de población, unha guardería, unha residencia de terceira edad, unha piscina municipal, unha área recreativa, un centro de interpretación do río Ulla e o centro de protección civil. En maior ou menor medida sufrirían as vibracións pois das de seis voladuras diarias, cada unha de entre 9 e 16 toneladas de explosivos. Punto e final. E xa non interveño máis, así que aproveito por contar con Bueno, moi o máis breve que poda ser. Vamos a votar favorablemente nos parece efectivamente que é un risco medioambiental para Galicia e para o noso concello en particular, sobre todo coa laxitude co que se aplican as leis medioambientais non só en Galicia, sino no Estado español, e o risco de, vamos, un accidente que poda contaminar a auga do río Ulla, que nos pondría nunha situación, pois, vamos, catastrófica total. Moi brevemente vamos a votar a favor. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, pois moi brevemente nosotros vamos a votar en contra. Entendemos que la preocupación, pero que creemos que el proyecto lo que está es ahora sometido a todos los trámites que marca la ley, una ley que se aprobó en su momento por el bipartito, donde establecía los requisitos necesarios para que este tipo de explotaciones tengan tal, donde en su momento ustedes establecieron lo que tienen que cumplir, y creo que lo que hay que hacer es primero respetar la legalidad y la veracidad y esperar a que todos los informes estén realizados para tomar una decisión al respecto, pero ya poner todo esto antes de una normativa que ustedes han hecho y sobre todo prejuzgarlo, yo entiendo todos los riesgos que puede tener y realmente después de la disertación tanto del portavoz del BNG como del PSOE de las posibles consecuencias, porque creo que lo primero es cumplir la legalidad vigente y seguir los trámites administrativos. Por eso creo que hasta que eso esté definido no vamos a tomar postura al respecto como ustedes pretenden. Algo máis? Sí, non se bebe, solamente bebe. Con relación á lei do BNG, é certo, xa a citei, é a lei 3 de 2008, de ordenación da minería de Galicia, que di que non pode admitirse a trámite de autorización unha nova proposta extractiva sin antes da solución válida da recuperación ambiental da zona. De calquera maneira, e unha vez cumplimentadas as cuestións legais ou non, se a deixamos abrir, estaremos abrindo a porta a unha amenaza constante durante 16 anos ao sistema tradicional de vida da Ría de Arousa. Remata. Votos a favor. Aprobamos a moción, votos en contra. Bueno, perdón, votos en contra. Bueno, era evidente. 8 a favor, 5 en contra. E levantamos a sesión. Boas noites..